Aparte, vides vestidos... A ver, poñedevos de pé, porque vides como de... Bueno, tú ves de director, vestido de director. Ponte de pé, Manuel. E vos vides como traxe de estudiar, ou non? Sí. E tú, María, que exactamente? Pois é un novo proxecto do instituto que se centra en renovar un pouco os servicios, tecnoloxía punta e pois eso. Vosotros estudiades hostalería, que é o que se enseña no vosso centro, non? No centro de formación profesional, en Pontevedra. En Pontevedra, o centro Carlos Oroza, non? Aí estudiase hostalería, turismo... E industria alimentaria. Industria alimentaria. Tú eres o director? Eu son o Eso director. que mandas? Bueno, Pero, aparte de director, eres profesor? son director. Son profesor, pero estou exercendo de director. Vale. Vale. Entonces, e tú, Pedro, que estudias? O sea, ou estudias algo específico? Sí, dirección de cocina. Dirección de cociña. O sea, non facer nada, está ben? Fríteme esta costilleta. Inventario, un pouco de cocina. Eu dicía ao principio, e creo que é verdad, que nos apetece facer esta homenaxe á formación profesional, non? Hoxe en día que parece que hai que estudiar todo informática ou cousas todo moi tecnológicas, porque tamén ao final elixides de alguma maneira traballar con xente, non? Cara ao público, que parece que hoxe en día tamén a xente escapa un pouco deso. Tamén escapa, a xente xoga. Pero bueno, temos aquí a María e a Pedro. En que curso está a María Pedro? En que curso? Terceiro. Terceiro. Sí, porque é doble titulación, en servicios e cociña. E tú que queres facer de grande? Cociña. O sea, traballar na cociña? Sí, solo. Vale, Pedro tamén, entendo, non? Sí, segundo de dirección de cocina. Entón, todo o que dixe para atrás, porque vos non queredes falar ca xente, vos tedes que estar na cociña. Bueno, na cociña hai moita xente, non? Sí. Moitos equipos. Vale, sentadevos, un aplauso para eles, gracias. Manuel, e hai moita xente que se apunta ou non? Hai moita demanda. Hai, moita é que decir, chegan as plazas. Chegan as plazas, Vale. pero hai demanda. Porque a veces hai pasa demanda. que hai moita xente e non hai plazas para todos. Temos ciclos que son moi demandados e é certo que queda xente fora e outros ciclos que ainda temos algún oquiño. O sea, que se hai algún interesado, Ainda se pode meter ahora? ainda temos hasta o día 26 para poder matricularse. Espera, Antón, e podes estudiar no voso centro panadería? Podes estudiar panadería, pastelería, sí. Panadería e pastelería. Panadería, non pastelería, é para facer pan, repostería. máis. No, temos o ciclo medio de panadería e pastelería, que producen pan, producen pastéis, confitería, bombóns, e temos o curso de especialización, unha vez que terminan teñen unha especialización dun ano. E que a min, cando me voten na televisión de Galicia, que me gustaría ser, porque acabaran votando, me supoño, panadeiro. Panadeiro, pero panadeiro de facer pan. É un arte. Apréndese. Sí, apréndese perfectamente. Na FP apréndese de todo. Ti de que dache clase, Manuel? Eu de cociña e pastelería. Son profesor de Tú dabas cociña. pastelería, claro. Sí. A pastelería dice que é todo... É precisión, é precisión. Precisión, detalle, moito mimo. Vale, María terceiro. Terceiro é último ou hai máis? Último. Son 3 anos? Último, sí. Vale, entón depois queres salir e traballar nunha cociña? Pois sí. E onde? Seguro que tes xa algo... Non sei. Pero aquí en Galicia... Primeiro, pois, ver varias cociñas do mundo e despois, sí. No mundo? Aquí, sí. Vaite a Inglaterra a traballar nunha cociña, que a mierda que comen ali é fácil. No. Aquí, eu entendo que aquí será máis difícil traballar nunha cociña. Sí, Aquí, definitivamente. Ahora digo en serio, con nivel que temos, non? Sí. Moi bon nivel. No. Temos moi bon nivel. Hai máis nivel aquí que en Inglaterra, dicir. Vale, Pedro, tú onde queres ir? Tamén nunha cociña? A mí me gustan los restaurantes estilo gastronómico. Restaurante gastronómico, restaurante que ten estrellas, ou non? Sí, pues generalmente orientado para esa parte. Vale. Tú estás en terceiro tamén? No, en segundo. ¿Y Pero qué segundo y edad? último. No. ¿Qué edad tienes? Son dos. La que estoy haciendo yo es dual intensivo y son solo 2 años. Porque, Manuel, a xente que estudia ali, que salen dali? Camareiros, salen? Dali salen camareiros, Camareiros. salen cociñeiros, Cociñeiros. salen pasteleiros, salen panadeiros, salen recepcionistas de hotel, salen guías de hotel, guías turísticos. Vale, o sea que é cociña, sala E turismo. e turismo de hoteles. Vale? De turismo. Entendo que todos estos van traballar seguro. De feito están traballando, están estudiando e traballando. sí? A gran ventaxa da Que va? FP están estudiando e hoxe María tuvo que pedir o día para poder vir aquí e el tamén. Pero, María, e onde estás traballando? Vámoslo dicir. No Eirado da Leña, en Pontevedra. Pero, cuidado, restaurante espectacular, ten unha estrela, non? Sí, exacto. Vale, e tú, Pedro? Yo ahora estoy ¿Dónde en estuviste? el Huerto del Cura. Es un bar, pero estuve de prácticas en Retiro de Agostinho. E van traballar, Manuel, contéstame bien agora, van traballar cobrando bien con un bon sueldo?
Bueno, teñen que empezar polo inicio, teñen que empezar pois cun salario acorde a súa aprendizaxe e a súa formación e van ir evolucionando pouquinho a pouco. Xa, é que se di moito aquilo de que non hai camareiros e non hai tal de xente porque se paga mal ou porque son moitas horas. Eso dice, non sei canto hai de verdad, tú saberás. Hai. A ver, é un oficio que tens que ter pasión por el, que te ten que gustar, que tens que ter un don de xente ter un bo trato cas persoas, porque eles queren estudiar cociña, pero o importante, verdad, é a experiencia que unha persona vive no restaurante, porque non hai un prato perfecto se non hai un bo trato. O plato queda incompleto se non hai un bo trato. Completamente de acordo. E as condicións cada vez están mellorando máis. O horario tamén é mellor, non? Hai unha gran demanda e as empresas que non entren nesta conxunción de mellorar as súas condicións laborais, os seus horarios, os seus salarios, o poder darlle formación interna, o poder darlle que podan progresar dentro da propia empresa, pois non van a topar profesionais como estes que estamos sacando das escolas, das 8 escolas que ten Galicia. Hai 8 escolas de... Hai 8 escolas en Galicia. Non sabía que había tantas, En Galicia somos unha referencia na formación profesional e concretamente en hostelería. En hostelería hai 8 escolas para formarse. Temos todo o mapa xeográfico coberto. Tamén fan falta porque hai moita xente a comer e a beber, Hai moita. Moita xente. Falando de isto de... Ti que sabes desto, Manuel, unha cuestión medio en broma, medio en serio. Cando entras nun restaurante, hai unha mesa aí comendo. Eu paso diante da mesa, débese dicir, é de boa educación, débese dicir que aproveite sí ou non. Eu diría que, por cortesía, sí. Sí, pois eu creo que non, porque tú estás comendo e pasa alguén que aproveite. Gracias. Xa. A mí me parece de mala educación. Tú que opinas, María? Depende do contexto. Ostras, é gallega, María, Claro. Depende do contexto. Claro. Pois se ves que é unha parexa que está discutindo, pois non vas Pero estás molestando a xente que non conoces de nada, que están Claro, comendo. no, pero se ves que está ben, pois sí, que xente boa, Pedro? pois... Yo creo que está bien. Está bien. Que sí, que está ben, decir que aproveite. Joder, xa me jodeste, eu pensei que iba a dicir que non, que estaba mal decir que aproveite. Tú en que traballache, Manuel? Traballache antes de Sí, hostelería? traballei na hostelería, sí. De camarero, De bueno. camarero, de cociñeiro, sí, traballei. Tú sabes, traballache de camareiro de bar. De bar, de restaurante, de bodas, Tú sabes que do houve unha... Chicolino de Boiro. Un chicolino? Sí, Chicolino de Boiro. Aí casouse Eva Iglesias. Casou Eva, Gratis, que é de creo. Rianxo, sí. Hai anos viñe unha enquisa que se fixo en España entre 5.000 camareiros de toda España, hai moitos anos, que era o que máis lle molestaba aos camareros. Saleu no número 3... Cuidado, Eso é heavy, Ahora xa non fai naide, non? Eso, non? María, mírasme con... Tu viche algunha vez facer eso? Sí, e chica. Sí. Sí. Claro. No número 3 que máis lle molesta aos camareros da enquisa saleu... No número 2, isto foi hai anos, tocar ca moneda no mostrador para que lle cobre. No número 2. E sabedes que saleu ganador no número 1? Pero arrasando. Do que máis lle molestaba aos camareiros. Sodes capaces de saber que pode ser? El silbido. Como? El silbido. Como silbido. Hai xente que silba. Bueno, o chiflar. No. Número 1. O que máis lle molestaba aos camareiros. A ti que era o que máis lle molestaba, Manuel? Camarerucho. Camarerucho. Camarerucho, ven para cá. Dicíanche camarerucho. Camarerucho. Hostia, bienche mala pinta, Pois non, no número 1, como a cousa que máis lle molesta aos camareiros e camareiras, quedou, arrasando ademais, cando os clientes dicimos cuando puedas. Sí, e todos o argumentaban en plan, xa sei que vai ser cando poda, porque mentras que non poda non che vou atender. E é algo que dicimos todos moito, non? Aquilo de, oye, cando podas. E o camarero está, xa sei que cando poida, cando non poida non voi. Que máis? Querían facer unha prueba con eles, non? É unha prueba para camarero, deixame a bandexa. Manuel, ven comigo. Non, se foche camarero, vente comigo. A mí unha das cousas que máis me flipa dos camareros é cando van a unha mesa e piden os cafés, 5 ou 6 persoas piden o café e o tío volve cos cafés que pideu todo o mundo. Que isto antes, na tua época, igual era máis fácil, porque era un con leite, un cortado, Efectivamente. e un con leite, un cortado e un solo. Pero agora hai
como é? Templado... Cappuccino, templado con leite... de soia, de avena, sin lactosa. Ponhoche un reto, toma a bandexa. Deixa un micro. Vou coller 6 personas e vanche pedir 6 cafés. Entón, no tempo que che leve ir á mesa e volver cos cafés, a ver se te acordas dos cafés. Isto é o que se chama joder ao director. Sí, non? Sí. Que me estou dando cuenta ahora que te estou metendo nun... Boa preta. Claro, mañá hai clase, non? Hai clase. Poden te vacilar. Non poñedes moi difícil tampouco en plan cortado con leite de soya con crema, no. Pedides 6 cafés. A ver, ni moi fácil ni moi difícil, non? Vale. Preparado, Manuel. Solo doble con 2 azucarillos. Descafeinado de sobre con leche de soja. Un manchado con leche sin lactosa. Está de sin da joder, me cago. Vouche empezar outra vez porque vexo que me van a joder, vale? Silencio que ten que concentrarse. Depois vas á mesa, colles a bandexa que hai na mesa cos cafés e traelo. Vale, estamos? Vale. Solo doble con 2 azucarillos. Descafeinado de sobre con leche de soja. Un manchado con leche sin lactosa. Un cappuccino. Un descafeinado de sobre templado grande. Descafeinado con leite sin lactosa. Mételle tensión aí, Héctor. Non me vaciledes moito mañá o director, non? Non tes que darlle a quen cada un, tú podes dicir... Podo ir no orden, non? Teño que seguir un orden? Non, podes, non hai orden. Tú sacas un e dis calé e listo. Que hai? Un que é? Descafeinado con leite sin lactosa. Descafeinado con leite sin lactosa, vale? Se non te acordas de quen era, non pasa nada. Un cappuccino. Un cappuccino. Un café solo doble con 2 azucarillos. Descafeinado con leite de soya. Moi ben, vas ben, quedan 2. Cortado templado. E o teu que era? Espera. Que queda? Queda un manchado. Non, eu diría, é o que queda é teu. É o que queda é teu. Non. Un manchado. Pero moi ben,